Imos, galegas e galegos, letras e versos que escribo, o proceso que eu sobrevivo. Resisto, isto é rap combativo, vol, sentido crítico cantando no micro. Para Irene Villa alguén explosivo, non podo ser positivo neste mundo nocivo. Esta vai para o católico vomitivo, que para mellorar as cousas somente reza. Pouco emprega a súa cabeza o mellor dito nada, como os que creen nunha vida destinada. Non é iso, será condicionada por unha clase social ou por unha raza, por un sexo. Por iso expreso o proceso do humano preso na sociedade en retroceso. Pola alineación, algo bastante complexo, como a escoitar a Rajoy pronunciar Sanxenxo. Mira que boa, pareceche moi mal. Claro, estás cegado polo seu telexornal. Cuestiónate porque non hai debate pola República Popular, e porque todavía hai tantos corruptos sem xuzgar. Este non é lugar para nós, témolo que mudar. Por iso deixaremos de ser escravos. Entonamos as gorzas con forzas para luitar cara adiante, tendo na memoria o comandante, o espírito revolucionario. Hai que ser solidario cos actos, con cada barrio, non con absurdos pactos. Non seixas un ser domesticado, revélate, combate o sistema, que é o verdadeiro problema. Porque nos gobernan as empresas, as élites financieras. Abre os ollos e rompe cas barreiras impostas pola sociedade na que vivimos. Veña moza, abande os prexizos, se persoa, entoa a túa voz. Revolución por un mundo mellor, toma accións contra o estado opresor. Cada día un novo caso de corrupción, pero a ti só te importa se Cristiano Ronaldo mete un gol. Que triste non, quen impón o que é a ética, a Igrexa Católica. Por iso poño en práctica a dialéctica a través da métrica. Xa ves, a sociedade escéptica que non se molla ca política, alienada, influenciada pola ideoloxía dominante. Por iso loita para que isto avance, porque se loitamos non hai nada inalcanzable. Estados Unidos son estados de quendarme, onde a policía asasina a civiles por inmigrantes. Iso non é un estado democrático, é terrorismo constante. Iso non é un estado democrático, é terrorismo constante. Imos, galegas e galegos, letras e versos que escribo, o proceso que eu sobrevivo. Resisto, isto é rap combativo, vol, sentido crítico cantando no micro. Para Irene Villa alguén explosivo, non son un rapaz conflitivo, aínda que dirán que vou desfasao por pillar a Gloria Lago, masturbándose pensando en Castelao. O meu estilo, que fique claro, se queres mudar algo, tes que actuar para conseguilo. E a verdade, o panorama está fodido. Fama, a maioría soamente son cretinos, por raiva do preso político remataremos co seu circo. Non bastan con cartas no micro, hai que solidarizarse cos oprimidos. Non cales ante os delitos polo estado cometidos. Non podo ser obxectivo porque levo dentro a raiva do cativo palestino, sendo consecuente e afrontando o destino. Estilo clandestino, a mocidade activa combativa na Galiza, por un vermello vencer, denunciando cada injustiza. Vexo este anoitecer con esperanza, e aínda que o tempo avanza, penso que non temos nada que perder. Fies as nosas ideas, racharemos cascadeas. Fies as nosas ideas, racharemos cascadeas.